Aprende a pronunciar siglas en galego. Hoxe traiovos 5 siglas coas que quizáis estades metendo a zoco pronunciálas. Comezamos cunha de actualidade, algo que están usando na hostalaría por mor do coronavirus. E logo, como se chama isto? Nada de código QR. En galego esta letra lese que, así que o código é QR. E así tamén diremos, por exemplo, NBQ. O pasado entroido disfraceime de militar cun traxe NBQ. E isto, como pronunciamos? O K é K. Iso non ten complicación. A letra en que nos debemos fixar é esta, o G. Así que debemos dicir KGB. Seguimos. Se aplicamos esta lógica, isto pronunciaremolo como GEO. A non ser que o pronunciades con geada. GEO. Ah, apuntamento lusófono. En portugués o G pode lerse Y ou G, pero a Guarda Nacional Republicana pronúnciase GNR e non GNR. É para acabar. O traballo que se fai ao acabar a carreira. Como? Te fega? Non, pero non vos acabo de dicir que esta letra se lee como G. Pois entón, te fegué. Si, xa sei. Igual vos confundides por culpa de TVG. E por que TVG e non TVG? Pois porque se refire a Galicia. TVG, Televisión de Galicia. Digo cho eu.